Que tal, señoras e señores? Son as 6:19 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Sí, ademais, tamén no Entroido estamos no Voltas co Prato e traemos receitas moi especiais, moi destas datas, podemos decir. Se aínda non nos seguides nas redes sociais, @Voltas co Prato. Aí temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan dúas persoas que son realmente maravillosas. Atención a que ven hoxe, que pase, por favor, Xulio Mato e Coque Fariña. Un aplauso para eles. Como cada luns, como cada día, sempre teño que saudar primeiro a persoa que ven competir contra Xulio Mato. Que tal estás, Coque? Pois moi ben, encantada de estar aquí. E Coque, atención, porque é tan detallista cando ven a este programa que trae unhos pendentes espectaculares que lles imos mostrar á xente que está na casa porque mola un montón. A ver, vírate un pouquinho. Mira. No, quita mau. Que se vexe aí a máscara de Entroido que trae Coque. Un aplauso para ela. Porque ninguén llo dixo. E non lle falta detalle para vir a este programa. E como cada día tamén temos connosco a Xulio. Hola. Tal, estás ben? Sí. Paraches ben a fin de semana? Moi ben, sí. Algo que contar? No, nada en concreto. Que tivemos por segundo ano xa os Valdreus en Silleda, non falei deles o venres. Va, moi mal. É que potentes os Valdreus, sabe? Os Valdreus son un personaxe que se inventamos unha tradición. Ah, inventaste? Sí, na vila. Vale. Pero basándonos no Entroido de todo Galicia, nos diferentes Entroidos. Pero inventástela. Inventámola, pero contamos o resultado que incluso o alcalde de Berín quere ese traxe no Museo do Entroido. En serio? De verdad. Bueno, pois moi ben, pois a ver se colle auxe, non? A ver se sigue así. De momento duplicamos o do ano pasado. Pois que temos que ir así, poquinho a pouco. Bueno, pois temos ambiente total e festivo no Voltas co Prato e temos unha receita espectacular que nos trae Ana de Ourense. Chámome Ana e son de Ourense. Vos a explicar como fago eu a receta de chulas. Imos misturando todos os ingredientes hasta que nos queda unha masiña non demasiado espesa e cando xa temos a masiña, pois imos botando cunha culler de a pouquiño cantidades pequeniñas nese aceite quente. Ímolo dourando e cando xa está ben doradito, pois pasámola a unha fuente con papel absorbente e volvemos a botar azucre moído e está boísima. É unha receita pois moi tradicional e gustaríame que os cociñeiros lle desen unha voltiña e me sorprendesen. Vémonos pronto. Un aplauso para Ana que está connosco no Voltas co Prato, sí, porque hoxe, señoras e señores, para chulas nós temos a batalla definitiva. Chulas doces contra chulas salgadas. Sí. Sentides a presión? Sentides o éxito? Sentides o que van ter que sufrir estas dúas persoas, Xulio Mato e Coque Fariña, por facer a chula definitiva? Quen será? Xulio Mato, que vas facer? Pois mira, vou facer unha receta moi parecida a que nos traen, pero salgada. E vou rencher de esta e de estes. Espera, vas meter touciño entrefebrado e chourizos a unha chula. A unha chula. Vai ser rechula. Vale, moi ben. A chula salgada de Xulio Mato ten moito país, porque leva chourizo, leva touciño entrefebrado, entón claro, ben moi potente. Pero atención, porque Coque Fariña, que agora marchou do plano, porque é así, ela é así, Coque Fariña trae unha cousa espectacular, que é unha receita da casa. Sí, a receta que me criei eu de chulas, as chulas de calacú ou chulas de cabaza. De calacú, chamades? Sí, miña abuela decía, imos facer chulas de calacú. Que boa. O sea, que é unha receita da 100% da túa casa. 100%. Bueno, en realidade, en moitos sitios fan esas chulas, pero eu vou facer a receta de miña abuela. Entón, a partir de hoxe, toda Galicia vai ter a túa receita sin problema ningún. Sí. Quero dicir, non vas denunciar a ninguén, Nada. Vale. Pois, señoras e señores, temos a batalla definitiva das chulas, as chulas doces contra as chulas salgadas. Marchamos con Coque Fariña. Veña, imos aló. A ver, Coque, contame como se fan as chulas, porque sí que sabemos que o importante é pois o amoado, non? Para fritir, pero as túas teñen algo especial que levan cabaza. Sí, as miñas levan cabaza. Mira, teño aquí a cabaza que xa fixen un puré. É unha cabaza como esta. Cocíchela, entendo, non? Podese cocer. Eu o que fago é asala no forno. Botolle un pouquiño de aceite. Moi ben. Entón, queda máis sabrosa, con moito máis sabor, porque se non a cocela, vaiselle moito sabor. Vale, nestas pequenas diferenzas está o éxito dunha receita da casa, non? Entón, a mellora que lle fai ela é pasala polo forno.
Asada, como quen di. Asala, sí. Asada, como quen di. Sí, asoa, tritúroa e listo, queda así. E despois leva o que levan todas as chulas. Leva ovos, neste caso 4 ovos, 2 culleradas de azúcar, non llevo a poñer moito porque a cabaza xa é doce. Xa é doce a cabaza, Vale, sí. entonces voulle poñer fariña, lévado, ralladura de laranxa, ralladura de limón, Sí. un pouquiño de anís e despois miña abuela poñalle canela. Eu son moi de especias e fixen unha mezcla especial. Eso non leva só canela, eso non é canela, só. Leva canela, leva xenxibre, cardamomo, noz moscada e leva un pouquiño de cúrcuma. Estuvo bonito que dixo que era unha receita da casa, pero non lle fai nin caso a receita No, da bueno, sobra. a base. Ela mellora como lle dé a gana, vale. Versión libre de coque Versión farina libre. que podedes facer na casa. Como empezamos? Vale, pois empezamos batindo os ovos, poñemos aquí 4 ovos. Sabes que Begoña, cando está aquí, sempre peta un ovo contra outro porque di que un ovo sempre é máis duro que o outro. Si, tampouco sabe decir touciño entrefebrado dese. Non pasa nada. É verdad, que di touciño con fremas. É verdad, é verdad. Moi ben. Aquí todo o mundo ten para repartir, Non son só eu con Xulio Mato. Aquí todo Bueno, o mundo pero a leva. Begoña quero a moito, Xo sei. Maravilloso. Bueno, pois mira, batemos un pouco os ovos, tampouco fai falla Ajá. que vayan demasiado batidos. Ala. E despois, o que é a cabaza. Xa leva moitísima cabaza, polo que estades vendo. Medio porque kilo, para 4 ovos, medio kilo de cabaza. Carai, vale. Por certo, non dixen, pero a xente da casa que nos chame. 664-483-419. Ese é o teléfono da Voltas co Prato ao que podedes chamar. Se queredes dicirnos algunha receita pois da casa que teñades de chulas, por nós encantados. Sexan doces, salgadas, as que queirades. E recordade que, como sempre, como todas as tardes, na Televisión de Galicia, repartimos 50 euros dunha vez e 50 doutro no Voltas co Prato da televisión máis chula que é de Galicia. Rise Nico, cámara, fixo... Pero quedou ben, non? Foi un chiste bastante bo, non, Nico? Podes facer ca cámara, se queres, non? Non estou ben? Bueno, teño que decir que na miña casa facemos as chulas de cabaza e as chulas de pan. Ah, é Tamén certo, de cabaza e de pan. De cabaza e de pan. Que é, bueno, un pouco a base que está facendo Xulio para as súas salgadas, pero en lugar de fariña levan o que é o pan, que vai o sitio da fariña. Bueno, pois, creo que chegou o momento de ir ver a don Xulio Mato. Ímonos desplazar cara a aquel lado, a ver cargalle el con touciño entrefebrado, que o sabe dicir, creo, sí. Xulio, creo que sí. Bueno, non me... Espera, Xulio, espera. Non me poñas a Eso que é? prueba. Un rallador. Mira, é sinxelo, podes facelo hasta ti. No, con el. escoita, nin de coña tu aboa utilizou iso, vamos. A ver, Para arreglar nada. Estás recetas- saltando a receita toda. as recetas tradicionais sempre hai que melloralas, co tempo as cousas van mellorando. Xa. Pero mira, que maravilloso, faz así e mira canto hai. Ah, recollo todo. Claro. É como cando tiñas o afilalápis que che guardaba todo, non? Claro, pero a que o fila lápiz que tiñas ti na escola, os rapaces de agora son antigüedades, son supermodernos todos. En serio? Sí. Ahora teñen Bueno, mecánicos. ahora teñen de todo. Eu aí dando, Nada. Eu si estou de forte. Dar yo afilalápis. É así. Vamos a deixar relando, vamos con Xulio Mato, veña, que isto de verdad. Non temos nada mellor que facer neste programa, é que meternos uns cos outros. Que sí. tal, afiador. Mira, vouche contar o que fixen hasta agora. Mira, eu tiña aquí 3 ovos, Ajá, 350 de fariña e 300 de agua. vale. Vale? 3 ovos, 350 de fariña e 300 de auga. E mestureino con un poquinho de sal e 5 gramos de lévedo químico, vale? Porque recordemos a xente da casa que Xulio vai facer as chulas, Vou facer as chulas. salgadas, Eso que van é. levar chourizo, Son as chulas, rechulas. as chulas. Eso é. Touciño de refebrado. Mira, eu teño isto por un lado. Por outro lado teño tociño cru, Está desalgado, pero cru. Vale? Bueno picar moi picadiño porque ten que se cociñar a vez que se fai a chula. Ah, vale. Entón necesitamos que este ben picadiño. Eu creo Entón que este nunca, touciño vai nunca probei enchoupar. chulas así, Non, vas probar hoxe. Isto vai Creo que enchoupar non, todo de sabor. Isto é país. É que sabes que pasa? A min as chulas gustan doces. Sí. Non sei se me Era gusta. raro, que acertara eu. No, a ver, non é por meterme contigo, que tamén. Tamén. Pero... Que outro día dixo unha señora, o domingo dixo unha señora, bueno, ainda que ahora Cañeta está relajado contigo, que está relajado. Se non hai que non aguante. Que che dixen que é o meu propósito de 2024. Portarme medianamente ben contigo. Bueno, pues ves, como vai quedando isto como un picadillo, isto que se queremos, tamén podemos pedir que nos lo pasen pola máquina na Vale, carnicería, pero bueno, tampouco é... Queres que chame a convidada?
Ah, sí, cando queiras. Sabes que Ana ve con súa avoa todas as tardes ou a voltas co prato? Sí. E hoxe está a súa avoa vendo na Pues casa. un bico paso. Como se chama a boa, sabemos? Bueno, sei que a boa que lle di, empezan os cociñeiros. Vale, pois, atención a boa de Ana, porque hoxe temos aquí a túa neta. Que pase, por favor, Ana de Ourense, un aplauso para ela. Hola. Hola, benvida. Benvida, Ana. Adiante. Hai que saludar a Queremos, abuela. claro, queremos saber se é certo isto, Sí, todas as tardes. Todas as tardes. Super fiel. Como se chama? Josefa. Josefa, está ben que nos cedas á neta. Pero tamén estaba ben que viñeras ti un día. Quer dicir, eu que sei, ou chamámola por teléfono, non é que nos entre aquí a botar unhas risas con nós. Estaría moi ben. Bueno, vamos de mandar un bico. Josefa, moitas gracias por vernos. Estamos aquí, intentaremos cuidar ben a túa neta. Xulio, contalle. Bueno, pois mira, Ana, eu teño un almohado moi parecido a que ti propós, pero sin azúcar, vale? Porque vai ir salgado. E vai levar touciño entrefebrado e chourizo moi picadiño, entón vais a fritir á vez que a chula no aceite. Pero eu penso que se vai gustar, non se che gusta o salgado, non? Gústame todo. Bueno, menos mal. O sea, touciño entrefebrado e chourizo ben, non? Ben. Ben, aí acertou. As chulas, salgadas ou doces, como as prefires? En principio, doces. Xa, que és como a min. Sí, pero isto próbase ao final. No, Claro. si eu non vou intentar non meterme con Xulio porque de verdad que lle teño Tenme frito. teño boa idea Tenme frito. Non sei, creo que van a estar boas as túas chulas, Sí, pero mira, nunca hai as que probei. mezclar moi ben para que quede repartido por todo, para que toda a chula leve chorizo e leve touciño. Vale, Mezclamos moi ben e agora vou empezar co chourizo tamén. Que che parece? Bueno, ten boa pinta. Sí? Bueno, pues moitas gracias, Ana. De momento damos yo probado. Sí, promete. Bueno, pois como o título do programa é Para chulas nós, imos ver as chulas que fai Coque. Veña, vete por aí. Vale. A ver, Coque Fariña, contalle a nosa convidada as túas super chulas, chulísimas receita familiar que ela cambiou completamente. Bueno, primeiro, hola, Ana. Hola. Benvida. Espero que che guste o doce e a canela. Gustache a canela? Encántame. Vale. Pois mira, vou facer unhas chulas, as típicas chulas doces, pero de cabaza, cunha base de cabaza. Teño unha cabaza asada e metina no almohado. Leva un montón de especies, leva ralladura de cítricos, bueno, leva ovos, fariña, leva anís, e leva esta mezcla de especias que xa cheirou antes. Eso canela non que é, tal. se che digo eu. E a base é a canela, pero leva un montón de especias. Sí. Si a base da canela, é seguro que o bote era da canela. E despois no medio, Sí, no medio pero, metiste máis cousas. a ver, é que eu penso que está ben personalizar as recetas e poñerlle os aromas que che gusten. Aquí levan as miñas especias favoritas para as doces, entón. Vale. Eu fíome porque a min as chulas doces gústanme. Por Gustan. certo, a xente vai ter as cantidades por aí debaixo escritas, e senón xa sabedes que no A Voltas co Prato, as nosas redes sociais, teredes todas as receitas sempre. Ana de Ourense, contame que che pareciste. Pois eso tamén ten moi boa pinta. Tiene unhas faz de... Non, de cabaza non. Cales son os hits de chulas, cales son? Cal é o que máis che gusta? As normales, as tradicionais. as de sempre. As de sempre. sempre. Sí. Pois non temos desas hoxe. Non, Pero a de cabaza seguramente que está moi boa. Non levan moito azúcar porque a cabaza xa é doce, entón son un pouquiño máis saudables. E son jugosas e moi aromáticas. Sí, eso creo que Xulio non o pode decir que lle botou o chourizo mal o touciño entre febranto o de saudable. Xulio non vai gastar esa palabra. Bueno, Ana, contame cal das dúas crees ti que che pode gustar máis antes de probala, evidentemente. Ana. En principio, creo que estas. Oi, Creo. que pena. Que pena. Sabes que pasa? Que últimamente temos un problema neste programa que cada vez que din o contrario de Xulio acaba gañando Xulio. Claro. Ou non. É que tú te metes moito con el. Claro, tu avó tamén o di, non? Sí. Ves? Ves? Josefa. Un bico, Queres Josefa. que lle faja? Deixase levalas, sí. Bueno, vamos a dar un aplauso enorme a Ana, pedirlle que se sente na zona dos sufridores, despois chamamos, te vale? Un aplauso para Ana de Ourense que está connosco. No Voltas co Prato, da televisión máis chula. A ver, contame como vas. Nada, pois vou estupendamente. Mira, isto xa empeza a ter corpo. Sí. E agora nada, é quentar o Tens aceite. que ir, claro, non me fixei antes. Tens que ir incorporando a fariña pouco a pouco, ou volcalo todo. Vou pouco a pouco porque non sempre leva a mesma fariña. Ah, Sabes, depende da cabaza, de se máis húmeda, menos húmeda.
Depende do ambiente, depende do tipo de fariña, todo influe. Estás dicindo Todo. que se che sale mal é por culpa do plató? Non, é que non me vai salir mal. No, por culpa túa, É que o tamén. mellor é culpa dos focos, sabes, dos focos ou calquera excusa. As excusas de Coque empezan a aparecer as de Xulio Mato. Non, a mí non me vai salir mal, sabes? Vale. Vamos con Xulio preguntarlle un pouquiño como vai e despois contámoslle cousas de Galicia. A ver, Xulio. Pois mira, vou... ves? Papi chulo, papi, Papi chulo. venga a mí. Non sei por que puxemos esta canción, pero encántame. Papi chulo. A ti todo que sea- Móvete aí. Aí está. Mira que cadera, Quentei todo o fin de semana. Mira. O rotacismo que temos en galego, el ten na cadera. El ten na cadera, sí. O rotacismo. Non como cañotas, que é unha tabla. Sí. Bueno, Ai, que mira, ben cheira o chourizo. a mía están listas xa. Sí. Ves? Teñen así, o espesor eu tamén lle fun botando a auga pouco a pouco, ao final fixoma prácticamente toda, como ves, quedou moi pouquiña, sin... Vale? Que guai. Entón agora simplemente que queza o aceite vamos a facer botar un pouquiño de muestra. Para eso faino ver que, sempre, claro, e recordade na casa saber que para cando está... mirarse a temperatura é bo, botamos un pouquiño de aceite. mira, que xa está. E se está fritindo, pois xa Mira, está. Pois mira, pode ir bota a botando. primeira. Vamos a botar a primeira. E contámoslle cousas a Galicia. Aí Veña, está. bota aí. Ola, fixadevos, maravilloso. Bueno, pois deixamos a Xulio Mato aí fritindo as súas chulas porque hoxe inauguramos a Semana das Batallas Imposibles. Un evento nunca visto antes na historia da televisión. E como empezamos? Pois cun hit difícil de superar. As chulas son unha sorte de masa fritida. Seguramente as máis tradicionais son as de cabaza con fariña ou azucre. Un clásico, pero tamén as hai salgadas con carne ou peixe, as de pan, arroz con leite ou mesmo as borrachentas, que xa podedes imaginar máis ou menos o que levan dentro. O importante é animarse a cociñalas, porque con estas elaboracións gañamos todos. Permiten aproveitar o que teñamos pola casa. Son sinxelas de facer e quedan riquísimas. Animádevos a batallar coas nosas propostas e contádenos se sodes de doce ou de salgado. Como sempre, imos falar en @voltascobrato, porque aí estará todo. Imos con Coque Fariña, a ver como vai ela. Joder, que tamén apelidarse fariña, utilizar fariña, que o programa sexa chulo, facer chulo, está todo top. Está un círculo aí que... Nada. Que lle pasa a esta música? Non sei que lle pasa a esta canción. Tómalo. Sí. Madre mía. Sí. Verdad. Bueno, a ver si quece esto, que está medio... Está Esto está frío Está como a miña medio... cadera, ten razón Xulia. Está mal isto. A ver, unha vez que queza pac, Sí. poñer e sacar, pero bueno, Sí. ten que quecer. Mira, pois sabes que podemos facer a pregunta de concurso contigo. Veña. Paréceche ben? Ben, moi Seguro ben. que a sabes, para a xente da casa. O chorriño de que licor lle bota Coque ás súas chulas? De anís. Bastante típico tamén, É o chorro do que- anís nun doce en Galicia. En carnaval máis. En Entroido, eso é matemático. Sí. O chorriño de que licor lle bota Coque ás súas chulas? De que? De anís. 664483419, chamade a voltas co prato anís. É a resposta que buscamos e levaredes 50 eurazos. Quedanlle moi ben, porque hoxe nos de carnaval, mañán martes de carnaval, mércores hai xente que tampouco ten que traballar, xente vive moi ben, Sí, En Caldas o Benres o enterro da sardiña. O enterro da sardiña, vai, traballades en Caldas algún día. Bueno, algún sí. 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 Sempre vai falar o máis apropiado. Cala ti, Xulio, ninguén Madre che mía. preguntou a ti. Ninguén che preguntou si traballo ou non traballo. Cara Estou dura. preguntando a Coque. Coque xa está fritino. Sí. É así. E mira, Esta sí que recende, o sea, do lado de Xulio recende moito o chourizo, sabes? Porque claro, a cortalo, o chourizo solta moito olor. Pero estas, Chegan Sabes- as especias? sabes a que recende? A que? Está a tope, pero costa, voulle dar aquí Costa. máis, espera. Non vai máis. Ao máximo, isto é o máximo, Eso é o ve ao máximo. máximo, é o boost, é a tope. Isto é a tope, Na miña vai con números, na máis. Ah, non, sei o que queres, somos uns avanzados, non voltas co prato. Bueno. Somos xente así. Agora que non se queimen, No, A ver, espero que non. a ver como vai. Mira Espero que isto. non. Ah, ves. Mira a color. E teño unha pregunta. Si por exemplo, queres facerlle algunha salsiña ou así para acompañar, sabes, unha cremiña, algo así poderías, e con que quedan ben? A ver, eu penso que o doce queda sempre ben co chocolate. Co chocolate é algo maravilloso. Xa. Se a ti derreterías un pouco de chocolate Sí. ao baño de María e listo. Sí, ou con un pouquiño de nata, chocolate, e listo. Non me parece mala idea, Están fritindo xa as chulas de Coque, imos ver como van as de Xulio, son salgadas. ¿Cómo? ¿Quieres chorizo? ¿Cómo? ¿Quieres chorizo? Pois tes un repertorio... Non te vexo animada, hoxe, Xulio, non te vexo nada animada. Todo animado, xa bailei. Mira, dalle así ao pescozo. Aí.
Aí. Ti, Filipas, porque somos 30, Viches? Non teño contraturas. Ainda vai chegar a cabeza para baixo un día. Dá cositas así de cerca, Bueno, mira, xa vamos sacando, Ostras, vale? pero non parecen chulas. Pois non parecen as túas. Como que non parecen as chulas que estou acostumada a Claro, ver. non, mira, as que estás acostumado a ti pareces máis esa, verdad? Todo o tomo ao revés, Tome, Tomo todo eu tomo ao como revés. ven, cañotas, que ven moi torcido sempre pa aquí. Bueno, mira, vamos sacando. E mentres teño aquí un poquinho de caldo de ave, un caldo de polo, sentando, porque vou facer unha salsiña de queixo de Arzúa. Pa poder coller a chula e mollala no queixo. Chourizo, touciño entrefebrado, queixo de Arzúa. Nada light, Cuidado, pero pero moi rico, Sí. Eu estou convencendo un pouco, Estás te facendo do meu equipo, sí? Bueno, Non lo veo. hoxe son un pouquinho, non máis. Bueno, son curiosas, as chulas, non sei se na casa tedes as chulas do estilo das que fai coque fariña, que eu son as máis habituais que Sí, veixo, así máis planiñas. máis planiñas. Pero estas parecen como flocos de millo xigantes. Estas son as de coque fariña, estádelas vendo aí. Vamos repartir cartos. Imos á baixa ali. Atención. Carmela, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Ben, A ver, como estades por aí dentro? pois moi ben. Sí. Aquí a tope. Hai moita A tope, xente ou non? o día. Bueno, outros anos igual había máis, pero onte foi o día forte e, bueno, bastante. Claro que o día é hoxe, claro, o lunes de carnaval. No, o día realmente na nosa parroquia é mañán, pero... O martes. E tedes día festivo mañá? Sí, bueno, aquí Bueno, ao ser sí. na zona rural, sí, pero... Sí, bueno, vale. Gustoume. é opcional. Gustoume, na zona rural quere decir non se vai a horta e xa está, non? Quer decir, un día libre, tranquilo e xa está. Bueno, veña, por 50 euriños. O licor... Sí, o licor era, non? Sí. Que licor leva a receita que fai hoxe coque fariña? Anís. Moi ben. Riño de... Moi ben, 50 euriños, claro que sí. Ese anís que levan as chulas de coque fariña, ti que levas 50 euriños para a baixa línea, e o bico, vale? Un biquiño enorme. Dous bicos. Gracias. Chao. Saúdos. Gracias por chamar, chao. O mato anda aquí coas Mira, súas chulas. o caldo de polo e o queixo que xa E o queixo estou derreter, derretendo aí. o queixo E aquí derreter. teño un poquinho de fariña de fariña de millo que vamos disolver no caldo e vamos a botar aí para facer, para ligar unha salsiña. Pa que Super, ligue. claro, super sinxelo e super resultón co chourizo, tonciño, queixo. É que dan ganas de ganar kilos con estas. Estou xa por facer a segunda pregunta de concurso aí. Pero veña, dalle. É que como lle estás dando aí, Sí, sabes, é xusto a pregunta que pensei eu, bueno. que pensei eu de que é a salsa que fai Xulio Mato? De queixo Arzúa Ulloa. Do queixo do pueblo deste señor. Aí está. De que é o queixo, de que é a salsa que fai Xulio Mato? De queixo Arzúa Ulloa. 664-4834-9, chamade ao voltas co prato. E vide un día participar, home. Vide por aquí. Eso, vide a Arzúa tamén. Temos a festa do queixo a primeira fin de semana de marzo. Estades todos e todas invitadas, se queredes vir, Arzuando ano, arzuando ano. Non hai problema ningún. Sí, quedades todos na casa de Xulio en Silleda e despois vides a Eso, Imos tomar o café. Vou falar co público, deixe. Sí, ó. Sí, pero... Estás Por ben? favor. Estou encantado. Bueno, pois non me dá gana, vou falar con Coque. Pois entón fala con quen queiras. Para que preguntas? Porque moito mellor falar con Coque que falar contigo. Pero que pasa? Pobre Xulio, como te pasa pasa? hoxe? É así todos os días, Que Coque. pasa hoxe? Pois pasa que entroido. Estamos en trono. Pasa que entroido. Señores, aí está. Levantamos as mans e cantamos todos xuntos. Cho. Aí está. Pero eu pensei que ibas vir disfrazado. Eso, hai días. Hai días, como da pataca, non? Hai días, hai moitos días, entón algún pode caer. Bueno. Non digamos que non destripemos nada. Bueno. Non adiantemos acontecementos. Contame. Que medo me dá eso a mí. Fariña. Mira Estás como va. facendo chulas que é para todo o público. Home, pois claro. Sí. Que Sabes coman. Este público estivo antes no Can Anda aí e comer unha orella xigante. Sí, xa os vin comendo todo. E agora teñen aquí unhas chulas maravillosas, non sei eu. Veremos. A ver, é que son datas para comer, hai que tomar moitas calorías para salir despois. Correcto. Vou falar co público da Voltas co Prato e imos falar con Ana de Ourense a ver que nos conte. Veña, arrancamos, Pablo. Aí está. Ahora podedes aplaudir, ahora sí que podedes aplaudir. Ben. Aí. Como digo, Armando. Ana de Ourense non me dixo nada, pero Ana de Ourense é unha familia.
querido. O querido. Ah, sí. E os papás que prefiren chulas doces ou salgadas? Dulces. Ti dulces. O querido? A mí gustanme doces, pero a salada promete moito. Espera, e o papá? A do chourizo, a do chourizo. A do chourizo. A do chourizo. E Ana? A verdade é que a min gustame probar cousas novas tamén. E eso, pois, bueno. Está vendo a xente na casa as dúas chulas, aí nas dúas imaxes. Home, non sei se che pasa como a min, igual vos facedes as chulas así, pero a min as de Xulio parecenme unha forma moi peculiar. Sí. Nunca as vin así. Eu tampouco. Non, as túas son máis parecidas ás de Coque, non? Sí, sí. Incluso ás veces facíanse como redondas, según como caera, non? Sí. Así xa se fritía así. Pero de Xulio ahora teñolle curiosidade por saber como está. E co queixiño. É que claro, a min se me metes queixo de arzúa en calquera cousa, sí. Que? Queres probar unha para falar con criterio? Sí, claro que sí, veña, vou Por primeira vez no programa de hoxe. vou con Xulio Mato que me quere dar a probar unha chula que leva queixo de arzúa. O sea, vamos a dar un aplauso a Ana, gracias por estar aquí, vémonos ahora. Veña. No, vou esperar que as probe primeiro, Ana. Sí, seguro? Sí. Queres probar unha ou non? No, quero que as probe Paso. ela primeiro. Vale, pois mira. E despois, cando despidamos o programa, Vamos a empezar xa a probo e empezar a digo, tratar, vale, vale. desastre, non hai quen coma isto. Que desgracia. É broma, é que sempre lle comemoslle todo o que fai, eso é así. No, hombre, hai que comer, hai que comer. Sí. Mira, vamos a poñer aquí no medio Ala. a salsiña, que xa está ligadita, mira que pintaza ten. Que guai. Recordámoslle á xente da casa a pregunta de concurso de que é a salsa de Don Xulio Mato. De queixo arzúa ou lloa. Aí está, chamade, Moi sinxelo, 664-483419. Temos 50 euriños en xogo para darlle á primeira persoa que nos chame e diga queixo, ulloa. Moi ben. Mira, agora vamos a botar. Que é, Pimenta? Que pasou? Hai que abrilo. Hai que... Está sin estrear. Sí. Moi ben, Xulio? Para que vexades que aquí temos ingredientes de primeira calidade. Sí. Sí. Entón que lle vas a notar que é Mira, pemento vamos a doce. botar- Sí, vamos a botar un poquinho de pemento doce para darlle un toquiño así a todas as chulas. Vale. Que curioso, Eu, de verdade, que na vida unhas chulas... Son máis parecidos aos buñuelos, Sí, pero sí. é que a receta da chula. Moi ben, Vou botar así, porque senón vou a liar co queixo. Vale. Bueno, ao queixo tamén se lle botas un pouco Bueno, de... pois veña. De pemento Ala, doce tampouco listo. pasa nada. Pues Están estaría. preciosas. Vamos pedir un fortísimo aplauso para Don Xulio Mato e as súas chulas. Moitas gracias. De chourizo, touciño entrepedrado e salsa de queixo de arzúa. Imos con Coque Fariña. A ver, Mira, pois eu estou unas pasando por Atención. azúcar e canela. é que son clásico de chula. Claro. Así sí que é unha chula. Bueno, teño que decir que lle botei tamén un pouquiño de azúcar en pó para que agarre millor. Sí, para cambiar outra vez a receta. Non, para que agarre mellor son trucos, hai que dar trucos. Son trucos. Tips, como se Sí, di agora, tips, son tips. como se di agora. No, vamos poñer... No. Cando subamos ás redes sociais, nós imos poñer receita da familia, pero modificada. Versión versión 2.0. 2.0, modificada. Moi ben. Mira, Que nada. guais, Quedanche chulas tamén, Bueno, a ver, Teñen non que quedar chulas. Non quería decir así, pero... Se non quedan chulas as chulas, Xa, malo asunto. Bueno, vamos a pedir á convidada que se levante e que veña a probar. Pido un fortísimo aplauso para Ana de Ourense. Veña, imos solo. A ver, Ana, A ver, pasa a ver. por aí, para esa esquina, e aí están as chulas. Non dixen nada, pero tamén pido un fortísimo aplauso para Coque Fariña. Está con nosco, facendo as chulas nosas. E Ana de Ourense, que ademais é a provincia do Entroido por excelencia, non? Que todos coñecemos, ten que probar receitas de Entroido. Cando queiras, Ana, probas as chulas doces e as salgadas na orde que ti queiras. Veña, imos a Vigo. Puri, que tal? Boa tarde. Moi boas. Como estás? Pois na cama mirándovos. Bueno, moi ben. Espero que non sexa por nada mal, simplemente que está... Dime. Espera, faime primeira pregunta que me vou olvidar. Que se vai olvidar. Ah, vale. De que é a salsa de Xulio? Artúa Ulloa. Vale, ya está. Ya está. E sabes o que fago? Que foi? Si me quedo dormida, poño despertador pa 5:30 para mirarvos todos os días. Vale, moi ben, un aplauso. Moi ben. E cando Un aplauso teño para unha Puri. receta, vou a Un Instagram aplauso e para Puri. Bueno, Puri, imos ás 6:30, pero ti só pasa unha hora antes por si acaso. Non,
Xa non me fixo nin caso. Moi ben. Xa tengo Que 50. diste? Non entendín. Non pasa nada, Puri, que nos gusta moito que nos vexes todos os días, vale? Un bico grande. Un veciño. Gracias por vernos. Chao. Hasta logo. Chao, chao. Que maravilla. Vamos despertador. Imos alá, Coque. Da mamá, o Xulio Mato, Ana de Ourense, despois de probar as dúas receitas, quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? A ver, están as dúas espectaculares. Pero... Xulio. Don Xulio Mato acaba de gañar con súas chulas salgadas. Bueno, señoras e señores, nós marchamos, gañaron as chulas salgadas. Mañán tamén temos outra nova batalla do Entroido na voltas co prato, queden coa actualidade. Coa Hora Galega, na televisión máis chula.